60 concellos galegos someteránse dende as 3 da tarde do venres a medidas máis restritivas para frear o avance da pandemia. Nos 60 concellos se restrinxen todas aquelas actividades que non sexan esenciais. Así, sigue permitido, por suposto, o 100% dos movimentos para ir a traballar, para ir á escola, para atender cuidados necesarios de menores e maiores e, por suposto, para todos os movimentos sanitarios. Pechará a hostelería. Agás o servicio a domicilio e para a recollida que sí poderán ofrecer todos os establecementos de restauración e de cafetería e bar que consideren oportuno. Tamén se limita a entrada e saída dos concellos establecendo zonas que comparten peche perimetral. Entre os incluídos na listaxe os veciños de Pontevedra, Poio, Marín, Barro, Vilaboa, Ponte Caldelas, Campo Lameiro, Cerde do Cotobade e Soutomaior poderán moverse entre estes termos municipais. Na área do Salnés aplícanse as restriccións en Vilagarcía, Vilanova e Cambados, que comparten perímetro, e o Grove. No caso do Concello Meco está prohibida a entrada e saída do municipio. Se posibilita tamén a almendra perimetral se son concellos con situacións epidemiolóxicas similares e colindantes, obviamente. É o caso, por exemplo, de Vilanova de Arousa e Vilagarcía de Arousa, que tamén pode haber un movimento entre eles, dado que teñen unha situación sanitaria epidemiolóxica similar. Hai concellos que lamentablemente quedan aillados porque a súa taxa é moi alta e os colindantes a súa taxa é moi baixa. Ademais, nestes concellos as reunións limitaránse aos convivintes, a práctica deportiva terá que ser individual e tamén se reduce a capacidade nos establecementos culturais. Estas limitacións súmanse ás que están en vigor en todo o territorio, como toque de queda entre as 11 da noite e as 6 da mañá e a capacidade dos comercios o 50%. Aplicaránse en principio durante un mes. O comercio funcionará co mesmo criterio que o resto de Galicia. Por lo tanto, poderemos ir ás tendas e aos comercios coa mesma intensidade que viñamos indo con anterioridade. Polo de momento, ningún concello das comarcas do Barbanza nin de Muros Noia está incluído nesta listaxe de municipios con restricións especiais.